Sendo as 9:02, damos inicio á sesión ordinaria do Pleno 20 de marzo de 2025, primeiro punto do día é a aprobación que procede das actas das últimas sesións anteriores. Son as dúas actas do día 6 de fevereiro de 2025. Entón, primeiro, non sei se tedes algo que decir respecto das ambas as dúas actas. Partido Popular, nada, Partido Socialista, a nova, votamos independentemente as actas ou conjuntamente? Independentemente. Bueno, pois, a acta do día 6 de fevereiro do ano 2025, o primeiro pleno dese día, votos a favor? Vale, unanimidade. O segundo pleno desa mesma data, de 6 de fevereiro de 2025, votos a favor? Vale, pois por unanimidade. Vamos a pasar ao segundo punto do día, que é a aprobación da renovación do convenio do Plan Director do Parque Ecolóxico de Compostela Rupestre. Ten a palabra Antonio. Bueno, nada, é un punto que no que traemos ao pleno porque é obligatorio para a renovación do convenio que é feito con Compostela Rupestre, que é un convenio entre a Diputación e os concellos que aparecen aí nomeados, non? Ames, Brión, Santiago, Outesteo e Valdelubre, que xa ven de vello, que renova cada 4 anos, que creo que é un convenio que se fica a Diputación para investir no que é o arte rupestre cerca de $500,000 de euros e que neste momento pois están empezando a facerse as primeiras situacións, sobre todo están xa con limpeza e despois de certo retraso debido a que non estaba aprobado o plan directorio e ademais había problemas para acceder a alguna propiedade, sobre todo no tema dos petroglifos, e está tamén iniciándose a recuperación do Centro de Protección de Villestro cedido por Compostela, e vai haber aí unhas situacións. Xa estuveron aquí, está incluído a Pedra do Home e o Castelo de Portomeiro, e están pendentes, pola información que teño, de incluir os petroglifos de Xermil, esos dous que apareceron. Entón, se trata simplemente de o mismo convenio e darle continuidade para seguir protexendo ese patrimonio. Partido Popular. Bueno, deste convenio un pouco máis que decir, é dicir, un convenio tipo, non recolle ninguna obligación económica tampouco o Concello, todo o contido económico, a situación va no plan director e na memoria, por tanto é un convenio tipo que exixe a Diputación. Non sei que evolución, co que comentaba Antonio, o problema sabía tamén, creo que había algún Concello que quería utilizar eses cartos da Diputación para comprar propiedades que non autorizaban, porque aí solucionou ese problema que había aí. Están nesse tema, algunhas parece que se van a comprar, se non se van a comprar directamente, que se vai a comprar outro tipo de... Había un problema de xestión. Por eso creo que esas actuacións se atrasaron. Se atrasaron un pouco. Por eso, sobre todo, tamén acceso de camiños, porque algún camiño particulares, entonces para limpiar e desbrozar, pois había problemas de autorización. E despois hai o caso de Portomeiro, que ten que facerse a limpeza con un arqueólogo, e outro par de a Pedra do Home, e outros tamén outros. Entonces, están pendientes de que o patrimonio da Xunta, no caso de Portomeiro xa deron unha autorización, pero que a Xunta autorice de acordo con patrimonio. Bueno, por o resto da nosa parte, pois nos ofrece todo o que sea, poder conseguir axudas para o Concello, sexan benvidas. Partido Socialista. Por tanto, procedemos a votación. Votos por favor. Por unanimidade. Hoxe remitiuse unha proposta de tomar o vaso do tapo. Pero non votamos na sección resolutiva. Non, se mete na urxencia, non? Bueno, como unha moción. Vale, temos diferentes, lá igual, temos despois. Vale. Debatimos a moción no punto número
Primeiro vamos á dación de contas. Claro, seguimos a orden do día, metémoslo despois a última hora. Vale. Vamos a declarar punto número 3, que é a dación de contas da resolución da alcaldía e tasas da última sesión ordinaria, do 13 de 1 de 2025 ao 16 de 3 de 2025. Bueno, non sei se queres comentar algo. Non sei, vou fazer unha pregunta dos directos, pero se non podemos andar a novas preguntas, como posible. Vale, facete non Sí, non hai que... preguntas, se é algo que se poida reportar, se non, Queda para despois ou por escrito. Vale, vamos entón ao punto número 4, moción do Partido da Nova Irmandade Nacionalista para a adquisición dos bens inmóveis situados na Rúa Arcai 29, Rúa Arcai 93, e lugar de Cordeiro 72, en Bambí. Ten a palabra, Antón. Ben, temos aquí unha moción parte dela xa se trouxera en outras ocasións. Bueno, pues, os concellos ten a posibilidade legal de adquirir pues, bens inmóveis necesarios para planificar a política municipal e para que dar servicios aos veciños, e en ese sentido pois traemos esta moción aquí. Lógicamente deixar claro que isto non é ninguna imposición nin temas de embargo, como xa vai por aí. Simplemente é unha proposta lógicamente que os propietarios das fincas terán toda a posibilidade de decir se queren ou non queren vender os seus bens e os seus inmóveis. O que sí consideramos é que son bens que son necesarios para dar servicios aos veciños, e esa é unha obligación, lógicamente, da política. Os políticos estamos aquí para dibuixar atmósferas e non para describir personaxes, ou xa os fan os técnicos, e, por tanto, queremos que é bo para Benvibre e para o Concello adquirir estas propiedades sempre que os veciños estén dispostos a vendelas e sempre que os precios, lógicamente, sean os do mercado, como non pode ser de outra maneira. E eu empezaría pois, por a casiña que foi da Caixa, ali na Rúa Paxón, ou na Comunidade ou na Arcai, onde está ahora mesmo o local de Anova, precisamente. A ver se quedamos sin oficina. Eu creo que, a ver, é un momento, eu creo que estamos neste momento, estamos na hora e no lugar para adquirir ese edificio que está máis do 60% sobre a beira rúa. Está á venta, non sei se podemos explorar o que iramos, non sei se favorecemos aos veciños o que non vende traendo este aquí, ou se o perjudicamos. Pero o que está claro é que se o venden e o precio é razonable, solucionase tirando aquele edificio o acceso directo ao cruce e está ocupando un espacio público. Por tanto, creo que sería bon para dar servicios e para evitar temas como o perigo dese cruce, adquirir este ben inmoble en este momento, porque é cando se pode facer, se se chega a acordo, lógicamente. Por tanto, me parece importante. O seguinte é o da Rúa Corredoira. Estamos falando do edificio, do solar que está entre a igrexa e a oficina de pais. Temos un problema grave o que é a Rúa Corredoira, salvo as plazas de aparcamiento que hai xunto ao tanatorio e diante do auditorio, non hai ninguna plaza de aparcamento. Temos aí escola infantil, temos auditorio e, desde logo, temos necesidade de que esa arteria que une a parte nova coa parte vella se dilate. Se non somos capaces de adquirir ese terreno que parece ser que está disponible, que incluso se fala de que está en bancos ou non sei que, deixamos perder unha ocasión que pode supoñer que se forma aí un trombo para impedir que as dúas poboacións, como é a parte vella de Benvibre e a nova, se comunique. A Rúa Corredoira para nós é moi importante e sería unha pena que outros se adiantaran e adquiriran eso. E a terceiro solar
é o que temos aquí ao lado, temos ao lado que non sabemos se está a venta ou se non está a venta. Eu creo que se debería intentar falar cos propietarios, primeiro para saber cal é a súa razón, se non queren vender, evidentemente, non hai nada que falar, porque é o seu dereito, todo máis. Eu creo que é absolutamente necesario, eu creo que é un tema que se non se consigue, xa se falou de solar mil veces no pleno, se non se consigue, eu fago un pronóstico aquí, ao mellor equivócome, pero dentro de 20 anos este concello non está aquí. Se aí se edifica, non hai espacio físico para poder dar acceso ao concello e dar servicios. Por tanto, eu creo que, lógicamente, se os particulares non pon a venta, pois non temos nada que facer, pero se hai unha posibilidade de adquirilo, porque basta que veña un casamento de 50 personas, xa nos ocupan o paso do peatón Santeiro e o cruce, sabedes como está, e a situación. Fijaros que estamos, eu creo que hai poucas rúas coa densidade, no concello ninguna, pero que desde a farmacia a Ponte hai unha serie de actividade ao largo do día que é moi difícil de que teña capacidade a rúa para prestalas. Outro día comentábamos unha persona que foi das que se opuxo a aquel proxecto dicindo que quedaba así, cando falamos de organizar esta calle, e que dicíndome que se equivocara e que ahora mismo ele entendía que en esta zona, desde a farmacia ao puente, non debía haber ninguna zona de plaza de aparcamento todo o día, que tiña que ser necesario o espacio todo para poder dar servicio, para acceso aos comercios, para carga e descarga, para parar o autobús da escola, e que tiñamos que planificar unha cousa de aparcamento temporal, de 20 minutos, de 30 ou tal, pero que non se pode ter, porque senón é absolutamente imposible circular por ela. E é verdade, hai 2 horas ao día, na mañán, que pasa eso. Por tanto, se queremos servicios, temos que ter espacio. A carretera nos crea primeiro e a carretera nos come despois. O concello está moi ben aquí, porque evidentemente está moi céntrico e todo o demais, pero hai que ter espacio para dar servicios. E eu creo que hai que facer un esforzo en ese aspecto para, se hai posibilidades de adquirir estes terrenos, porque estamos falando de futuro, estamos falando de servicios, estamos falando de permitir vivir a xente, estamos facendo política. E é para o que estamos aquí. Grupo Partido Popular. Bueno, oxalá esa previsión de Antonio se confirme dentro de 20 anos se faga falta o doble concello, pero por desgracia a población imos en capa caída. Pero bueno, vamos centrarnos na moción. Mirar os servicios, mirar Vamos centrarnos na moción. os espacios que fan falta hoxe e os volúmenes que ten hoxe os transportes. Estamos de acordo, estamos falando de fincas importantes, son fincas que no planeamento urbanístico están como urbanas, empezamos por este do lado, obviamente, claro que é unha finca interesante, pero estamos falando de unha finca que é urbana, non sei cal é a clasificación urbanística, non traes esos datos, pero creo que abaixo máis 4 plantas, debe ser. Entón, o precio desa finca, obviamente, ten que ser considerable, non sei se mantuve estes contactos, polo que menciono non houve contacto con os propietarios, entón, claro, propoñer un acordo dese tipo, obviamente que a finca é boa, como outras fincas que hai en torno a esta estrada, pero que hai que saber o custo, un precio de partida, e saber que uso se vai dar. Obviamente, a finca que está ao lado da igrexa, igualmente compartimos, pero urbanísticamente debe ser unha finca de baixo máis 3, polo edificio que ten ao lado. Non sei se está nunha entidade bancaria ou non, pero bueno, ten que ter un coste tamén importante. Respecto ao inmoble na Rúa Arcai, se a previsión é destinalo á demolición, tamén hai que ver cal é o prezo, obviamente. Comprar edificios para tiralos, non sei se a capacidade do concello vale para comprar edificacións. Hai moitas edificacións fora da ordenación,
Entón, hai que ver cal é a capacidade do Concello para poder permitirse esos usos. Para todo isto, o primeiro que se debe utilizar, se non podemos ter capacidade para isto, é o peixón. É dicir, ver como evoluciona o pobo, delimitar as delineacións desas rúas e, obviamente, pois, as fincas que estén nesa situación, declararlas fora de ordenación, e, oi, pois, cando se pode ou cando perdan o valor, pois, o Concello poderá actuar, pero comprar, a día de hoxe, estas 3 parcelas ou edificacións ao prezo de mercado, pois, considero que ten que ser un desembolso importante. Eu non sei cal é o prezo que ustedes teñen estipulado, ni se mantiveron contactos, pero obviamente estamos falando de comprar solo urbano para dedicarlo a aparcamento, bueno, por exemplo, no caso da Iglesia, se propón un aparcamento, Mas funcións que aparcamento, non estamos falando de... dedicarlo a aparcamento ou dedicar un edificio a demolelo. Por exemplo, neste caso, pois tamén será unha especie de praza ou o que sexa, nun futuro que pode ser ampliable a oficinas ou o que sexa, pero claro, igualmente se edifica, pois perdería a función de aparcamento. O cal, xa digo, é unha proposta que, obviamente, son fincas interesantes, estamos todos de acordo, pero para traer esta proposta habría que traerla con unha cifra e avaliar a repercusión que teria para a Casa do Concello. Non teño moito máis que decir. Pero non estamos neste momento facendo un cálculo evidentemente do coste nin comprando neste momento, pero si estamos facendo un intento de sondear as posibilidades, as necesidades están sobre a mesa e compartimos, acabamos de compartirlas. Non se trata de derribar un edificio, trata-se de recuperar unha beira-rúa. Se eso non é unha prioridade en un pobo, pois, lógicamente, despois non se pode tirar. Cando se compra, eso despois non se pode tirar. Isto se vende, evidentemente, non estamos falando tampouco de usos concretos, porque eso, lógicamente, habrá que despois facer os correspondentes proxectos e ver se poden usar para máis cousas que para servicio municipal, ou incluso para vivenda, pero eso é despois. Pero creo que son dos espacios que non é necesario para manter os servicios municipales son necesarios. E o precio, evidentemente, será un condicionante, pero non pode ser unha excusa para que os veciños non teñan servicios. Eu reitero que, por opcións, estamos de acordo que as fincas todas son interesantes. Hai máis puntos como ese que se poderían adquirir. Entonces, eu penso que, aproveitando que o peixón está en proceso, que aproveiten ese peixón para ver futuros desas fincas ou futuros posibles de evolución e a partir de aí, pois, que se planifique como medra un pouco. Pero comprar a prezo, xa lle digo, a prezo de mercado, pero bueno, eu tendo yo a nosa mano, ustedes fagan un estudio e cando teñan os prezos, pois, viñamos aquí cas cifras a pleno e ver. Partido dos Socialistas. Sí. O Grupo Socialista está de acordo na adquisición ou na cesión de determinados espazos do Concello entre os que se atopan os mencionados na moción. No caso da parcela que está aquí ao lado do Concello, a Pai 39, consideramos que o espacio é idóneo para unha plaza pública ou lugar de esparcemento da veciñanza. No caso da parcela sita en Rugarcai, 93, melloraría notablemente a visibilidade e aumentaría a seguridade viaria e peonil. E no suposto da parcela de Corredoira 72 sería o espacio máis axeitado, ben acondicionado, para uso que de algún xeito se está a dar neste momento, porque é como aparcadoiro para auditorio, para a escola infantil, centro de formación, colexio. Manifestamos, polo tanto, o acordo nestes puntos, consideramos que é un bo punto de partida como declaración de intencións a medio prazo, comenzando polos contactos cos propietarios e posteriormente procedendo a unha negociación que conlevase a adquisición, que sería o xeito máis sinxelo, rápido e con un beneficio social. Pero, por outra banda, tamén temos que ser coñecedores, e como grupo de goberno así o queremos manifestar, que esta declaración ten a súa vertente económica e debemos recordar que o Concello ten comprometido para os próximos meses un desembolso que se achega ao €500.000 para adquirir os terreos do futuro polígono industrial, o que de alguna maneira compromete a economía municipal, que a esta hai que sumarlle todo o desembolso que se fai noutras obras ou servicios de xeito anual. Consideramos que isto fai algo complexo que estas adquisicións se poden levar a cabo de xeito inmediato.
Como ben dixen, é unha decisión que debe de traballarse para executar a medio plazo e probablemente paso a paso, ben a ben, priorizando aqueles que teñan un maior interés para o conxunto xeral dos vecinos. Con todo o anterior, e neste contexto, o Grupo Socialista quere propoñer outro ben para engadir que consideramos de interese, como é o baixo, por exemplo, da Casa da Cultura, que é un local que está a pé de rúa e sería ideal para levar a cabo actividades na zona máis céntrica do concello e axudando así a evitar a saturación que sofren a día de hoxe como espacios como pode ser o centro de formación que se utiliza para diversas actividades de envellecemento activo, de aula de alceina, de atención temperá, madrugadores, obradoiros de emprego e en alguna ocasión tamén para campamentos. Entón, polo que consideramos que sería unha boa aposta contar con este ben que nos permitiría gañar un espazo aberto e polivalente nun edificio que xa conta cunha porcentaxe moi alta de propiedade municipal. Por todo o anterior, gustaríanos ofrecer ao grupo propoñente a inclusión dun novo punto que podería ter a seguinte relación. Ben inmoble situado na Rúa Arcai 32 de Ben Libre, cuxa adquisición se entende justificada pola necesidade de dotar de máis equipamentos para actividades municipais ao Concello de Valdedura, tendo en conta que as actuais ubicacións entregadas están colapsadas. Por outra banda, na proposta de acordo tamén nos parecería interesante engadir un punto que faga referencia a que nos supostos que sexa posible para o fin perseguido e mentre se negocie ou se proxete a adquisición polas vías contempladas na legislación vixente se poden traballar na consecución de acordos que permitan o uso polo propio Concello e para os fins establecidos na actual moción. Isto sería, por exemplo, negociar cesións a cambio de asumir o IBE, como sucede actualmente con algunhas parcelas que se empregan como apartamentos, como por exemplo o apartamento de San Lourenço. Reitero, por tanto, a nosa posición favorable a proxectar o Val de Lubra do futuro. E este é un xeito de ir construindo nel. Agardamos que a nosa proposta poida ser valorada e escoitada pola corporación. Volvemos ao asunto dos cartos, evidentemente non vai ser unha cousa agora, nin se está dicindo que vayan ser os tres xuntos, nin lo demás. Por tanto, me parece razonable que se pida prudencia orzamentaria, eu creo que o Concello, se se van dando os pasos, pois terá os recursos necesarios. Non por nosa parte non hai ningún problema en incluir o baixo da Casa da Cultura se os propietarios acceden a venda e todo máis. Non sei como está esa situación para comprar ou para vender, pero por nosa parte non hai ningún problema en incluirlo. Creo que non foi afortunado que quedara ese baixo dentro do edificio da Casa de Cultura, pero que naquele momento debía ir a outra cousa, a compensar o que fora, e se se pode adquirir, desde logo, por mí me parece razonable que se adquira, pero o tema de ir dando visión de futuro me parece imprescindible. E hai outras cousas que lógicamente non se poden ter aquí meter máis cousas porque os recursos non que son, evidentemente. Eu non me quedou claro cuál era o do que xa se fala de modificar os seus terrenos. Eu creo que eso sería grave. Para modificar o uso, obviamente, modificar os propietarios. Eu digo que cando hai unha planificación, Bueno, pero tens que contar esa planificación, igual que está pasando, é así. Se unha planificación dunha alineación dunha rúa... Non te refieres a outros terrenos. Se queremos fazer planificación dun futuro, hai que facer a partir do peixón. Bueno, pero... Entón, cando depois, para que non pasen cousas como pasan nesa rúa, porque a rúa Paixón, a rúa xa ten unha alineación propia, é dicir, a propia edificación que usted me di está fora desa alineación da rúa. A conservación pode ter, entón, se non se adquire, vai estar aí toda a vida. Estou dicindo que sí, por eso eu digo que o Concello, que teña capacidade para adquirir todas as vivendas que se atopan fora da ordenación, pareceme complicado. Pero eu estou falando desta porque impide un giro. Eu debería comer estáis máis, porque usted se vai a entrar á Tiñeira, que estamos falando dunha entrada á zona deportiva, e ao mellor temos que incluir xa aí alguna, é máis interesante que esa outra que usted debe dir, porque é o acceso á zona deportiva. Entendes? Se entramos nese debate... Non é o momento. Eu penso que non é o momento, ustedes traen unha moción, traemos esta moción, o Grupo Socialista propor outra edificación, nós podemos incorporar outras plantas. A nosa postura é... Plantexámola así,
compartimos que hai que ser prudentes pola economía do Concello, cando haxa unha proposta dunha edificación, nós estaremos encantados de apoiarla, se consideramos oportuno, pero creo que hai que vir aquí con algo máis que propostas e traer unhas cifras. E cando sepamos as cifras, seremos consecuentes con que, oye, pois é interesante ou non. Por outra banda, xa lle digo, nós non podemos votar unha moción é dicir, sin conocer cifras. A ver, É interesante alguna delas. Lea cal é a proposta, non estamos falando de valoracións neste momento. Porque fala de iniciar trámites e os procedimentos expedientes, no seu caso, procedimentos para a adquisición. Xa nos fala o expediente para a adquisición. Para o expediente para a adquisición, para os trámites apoiamos. Ora, para o expediente de adquisición, obviamente, habrá que tenerlo aquí, ver unha cifra e verlo. Non podemos votar a adquisición dunhas edificacións sin saber o que costa. Entendan. Ora, se quere facer un análisis previo, para tal, si contamos para daquela redáctimo de outro xeito. Pero xe digo, para nós votar o expediente de adquisición, obviamente non hasta que sepamos a cantidad. Bueno, non sei se remataste, sabes? Simplemente é unha moción, o sea, a votación é libre, ao final é unha moción que logo, lógicamente, no caso de ir concretándose, pois terá aparexado o seu expediente que proceda, non? Eu, obviamente, defendo a liña do que defendiu a portavoz do Grupo Socialista neste sentido. Evidentemente, ese compromiso de ir... Podo compartir un pouco co que di, non? O Partido Popular, que é verdade que faltan esas cifras, falase efectivamente da adquisición, pero ao final é unha proposta, como un compromiso, eu creo que é o que se pretende por parte do Grupo da Nova, neste caso, non? É esa necesidade que temos tamén como corporación de ir pensando no Val do Douro do futuro. Entón, bueno, obviamente, calquera trámite que se fixera, efectivamente, ao mellor xa vemos que un precio que se pida por unha determinada parcela é totalmente inasumible. É inasumible, pero claro, eso serán cousas que, se digo eu... Quedan negociación, quedan convenios, quedan mil cousas. Como goberno, eu como tal non fixe ninguna xestión para coñecer ninguna destas... Nin tan sequera a disponibilidade de algúns inmobles, é algo que se descoñece, eu creo que é algo que, bueno, son propostas razonables, as tres propostas para nós, eu creo que defende o Partido Socialista tamén é unha ubicación moi boa e temos falado dela que sería moi necesaria e que lle quitaríamos moito proveito, pero, bueno, ao final é digamos, un planteamiento inicial para o que poida desarrollarse posteriormente, e, obviamente, cada cousa que desarrolle o Concello ten que levar ao lado da súa consignación presupuestaria e, ademais, no caso das adquisicións, como me corrixen se non é así, tamén ten que ser dentro dos valores razonables. Imaginados que pedisen que son as cifras de nortada non tería encaixe que o Concello as pagase, ten que ser con valores. Entón, bueno, non sei se acepta a proposta do Partido Socialista da introducción da Casa da Cultura. Por nosa parte non hai ningún problema. Que a lea para que quede reflexada como sería. Sí. Ben inmoble situado na Rúa Arcai 32 de Benvibre con referencia catastral L8140101 NH 2683N0002ZG, cuxa adquisición se entende xustificada pola necesidade de dotar de máis equipamentos para actividades municipais ao Concello de Val do Douro, tendo en conta que as actuais ubicacións empregadas están colapsadas. E nos supostos que sexa posible para o fin perseguido e mentre se negocie ou se proxecte a adquisición polas vías contempladas na legislación vixente, se poidan traballar na consecución de acordos que permitan o uso polo propio Concello e para os fins establecidos na actual moción. Serían esos os puntos, entón, os que están na moción. Vale, votos a favor da moción. Abstencións? Vale, pois quedaría aprobada a moción cos votos favorables do Partido Socialista e de Nova. Como nestes términos. Ahora sí, antes de Rob xa pregunto, porque había unha diferencia aí que estábamos debatindo, se lle daba a introducción a punto
na parte resolutiva que eu era máis favorable antes do round a preguntas, entón vamos a darlle aquí neste punto. Como vos comentaba anteriormente, hoxe remitiuse, pelos diferentes medios esta proposta, que é un expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos, que é a número 1/2025, para a aprobación de facturas correspondentes ao exercicio 2024. Son facturas que se corresponden á área de servicios sociais. Nos próximos días hai que xustificar a subvención anual e hai que cargar todos os datos antes do último día de mes. Vamos a ter un pleno nos próximos días ou mellor nun par de semanas para traer, como é habitual, non esas facturas que quedan do ano pasado, as facturas de REC, pero estas decidimos tamén para poder ter algo máis de margen para poder facer os pagos, poder subilo á plataforma e non poñer en peligro pois o que é a suma destas facturas que ascende aos 51.000 euros, son todas as facturas de Atendo Calidade, que son as relativas ao SAF, como xa sabemos, facturas de Alberto... Sí. Primeiro certificadas, pois tal. Pero, acabo de explicar as facturas. Son facturas de sustitucións de gardería, de sustitucións que se foron facendo. Entón, primeiro ratificamos a inclusión do punto na orde do día. Non sei se tedes algo que decir respecto da inclusión Partido Popular. Obviamente, con outros plenos solicitamos, por respeto aos membros do grupo da oposición, que se respeten as convocatorias. Novamente vanse incluir un punto no mesmo día. Eu podo entender que haxa urgencias e que pase isto, pero que pase nun pleno, en dous, pero que levamos moitos plenos co mesma forma de actuar. Entón, entenderá usted, nós, a maioría traballa, eu entendo que vostede si nos comunicou ás 3 da tarde ou ás 3:30 por un WhatsApp, pero obviamente si nos houbera gustado ver isto con tempo. Entón, repito, por respeto aos membros da oposición, vostedes no seu momento pedían igualmente, por iso digo, por respeto, intento respetar as convocatorias. Sí, teñen toda a razón. Eu tamén son o primeiro que defendo que ojalá pudese ir dictaminado en comisión. É verdad que os traballos que se foron facendo nos diferentes departamentos fixaron imposible telo rematado antes, porque había, ademais, que arreglar unhas cuestións que viñeron mal facturadas e houve que facelo en extremos. Entón, isto tamén atrasou poder ter este punto e telo informado tamén, porque implica o traballo de varios servicios aos que se lle agradece tamén o traballo en sí tamén de última hora, que neste caso é o Departamento de Contabilidade, Servicios Sociais e tamén a Secretaría. Non sei, Partido Socialista, a nova... Hai unha urxencia nos pagos, hai risco de perder cartos, por tanto, entendendo a crítica razonable do Partido Popular, vamos a apoiar a urxencia. Votos a favor para a inclusión do orde do día. Abstencións. Quedaría entonces incluído no orde do día por votos a favor do Partido Socialista da Nova. Nada, o que comentaba antes son precisamente estas facturas que son relativas ás sustitucións da escola infantil, aos servicios de concilia de 0 a 3 anos, esa persoa que está contemplada para a escola infantil, así como as facturas de Atendo Calidade, son servicios todos prestados no ano 2024, que teñen que ir a recoñecemento extrajudicial para poder procederse ao pago. A urxencia xa comentaba, reiterar que tratas un pouco por facilitar o traballo, cumplir en tempo a forma, poder xustificar que esta semana que queda dos servicios sociais poden cumplimentar eses formularios que son, además, tan complexos pola cantidad de datos que hai que cargar. Entendo, repito outra vez, e asumo a parte que toca por non haber traído con maior antelación, por lo menos que fose coa convocatoria do pleno. Tamén teño que decir que intentouse que fose máis rápido posible. Entón, un pouco estas son as cuestións que se vos expoñen. Dou o turno de palabra, Partido Popular. Como comentamos, non temos tempo material para analizalas,
Si é certo que eu pude ver un pouco de informe de secretaría, divididos en dos grupos, atendendo a, bueno, unhas que considerando que poden ser fragmentación ou non. É dicir, non vamos a entrar no debate, non todos estamos miradas. Eu entendo que se aproben para non perder a axuda, pero si respetamos o procedimento, nós vamos a ter, teñen ustedes aprobada con os seus votos, ninguén se interesa que perdan as axudas, pero para a próxima se poden respeten ustedes como gata. Está claro. O Partido Socialista. Ana? Nada, pues listo. Bueno, procedemos, por tanto, a votación desta proposta. Votos a favor? Abstención? Vale, quedaría aprobado cos votos favorables do equipo de goberno. Bueno, non sei se hai alguna moción de urxencia. Non, rogo a preguntas. Nos queríamos, bueno, non podíamos ter preguntas por motivos pasáis, se queríamos comentar algúns decretos, algúns temas dos decretos. Digo ya página se quere, ou, porque non se ve moi ben no que nos mandaron agora, non se ve o número de decretos, non maioría deles. A ver se eu podo con página localizar. No PDF que nos mandaron, a página 49. Si, pasa que a mí non me abre así nesa forma. Non vedes no mapa. O decreto, eu creo que é o 46/2025, pero sale cortado. De 24 de xaneiro. De que é? É un decreto non división en lotes dunha obra da rede de saneamento en Albiñón. Que nós teníamos coñecemento sobre non iba no pós-25. Parece ese decreto, non división en lotes desa obra no pós-25. Ou foi un erro, ou... Revisamos, dígame por favor a fecha, máis o decreto. 24 de xaneiro de 2025. O decreto, o número creo que é o 46/2025. É un decreto non división en lotes, e fai referencia a un investimento que é a rede de saneamento de Albiñón, que nos coñezamos, non se aprobou nese posto. Retirouse porque había un problema técnico que non se sabía realmente se na finca onde iba había os niveles adecuados, entonces preferiuse retirar, entonces a mellor se incluiu na... Non, porque estaba aprobado con anterioridade para poder levar, pero posteriormente retirámoslo Como partido de decreto. retirámoslo da proposta, foi o gasto que foi destinado posteriormente ao gasto. Si nos extrañaba... Non, quedou nos adicionales. Sí. Retirouse porque faltaba ese dato do nivel de... Sí, da titularidade. Sí, a máis. Sí. Había dúdas respecto da cota, cuestións técnicas. Cuestións técnicas. Sí. Bueno, respecto do outro decreto, 87/2025 son as compras de ferramentas para os obradeiros e nos gustaría se nos poden pasar o listado de ferramentas que se compraron ou un inventario. Gustaríamos ter copia disso. Gastados cerca de 4.000 euros. Sí, ferramenta que foi eu personalmente hasta descoñezo concretamente cales son os materiais que se contratou, porque foi un contrato proposto pola dirección do obradoiro. Pola dirección a nós, que estaba sempre pasado un inventario, por eso nos gustaría... 87/2025. Sí, se nos poden pasar a copia do inventario. Despois pasamos a outro decreto que o 112/2025 vimos que hai unha reordenación de tarefas no caso dos auxiliares administrativos. Lo que vi, máis ou menos, queda como estaba, salvo na área económica. Sí. Entón, non sei se gostaría que explicase que se debe que agora se fai, bueno, que se deben a cabo tarefas económicas en casi todas as áreas, porque fai nas servicios sociales, fai nas registro, fai nas... Pois, porque eu creo que si neste momento, como repetimos moitas veces todos, estivemos gobernando, sabemos un poquinho como funciona a xestión do Concello, a evolución do funcionamento do Concello necesita adaptarse ás novas realidades, e ahora mismo eu creo que hai unha clara que é que a área económica necesita un reforzo ou ben que as persoas que traballan, concretamente na parte de contabilidade, se descarga unha función porque foi crecendo desmesuradamente
todas as operacións contables, asientos, creación de proxectos, axustes, pago de facturas. Entonces, digamos que creciu moito o traballo desa área, non creciu neste mandato, algo que se ven, eu creo que todos somos coñecedores. Nesa necesidade de xestionar os recursos humanos, que non é unha tarea fácil, pois hai que ir facendo axustes, que a mellor sempre que a mellor intención é sempre que a vista posta en que o Concello funciona da mellor maneira e responda o mellor posible ante os veciños e veciñas. Entón, pois, bueno, o que se fixo é intentar descargar un posto que efectivamente ten moita carga e iso impide-nos actuar con máis, digamos, rapidez ou eficacia, pois intentar repartir un pouco nalgún posto que, desde o noso punto de vista, é que, ao final, cando toma estas decisións, toma por ben, porque pode tamén estar equivocado, entendemos que se poden asumir e que podemos lograr unha melloría. Eu, desde o meu punto de vista, que levamos, pois, 15 días con pequenos cambios, bueno, eu creo que algo se pode ir mellorando e intentarán ir facendo máis axustes, porque eu creo que para eso estamos, non? Formou o personal na materia económica, porque polo que se ve na aplicación, bueno, no seu decreto, no seu orden de traballo, exíxese manexar aplicativos de contabilidade, ou sea, programas que son propios de contabilidade que non se son auxiliar administrativo. Constame que houve determinadas persoas que sí que foron no seu momento algún curso de ese aplicativo. En todo caso, ofreciuselle, pois, obviamente, que a persona que xestiona ese aplicativo, pois, sesións para poder formarse, ese ofrecemento constame además que se fixo, bueno, que houve esa sesión de, por lo menos, explicar como funciona, cal é o traballo a desenvolver. Bueno, son tareas que son mecánicas. Ligado a este decreto, máis o seguinte, vai levar, ou vai conlevar pago de horas extras como gratificación deste traballo adicional desta persoa? Porque, visto no decreto que temos a continuación, síguese na línea que viña anterior, que xa comentamos neste salón de plenos, pagando novamente horas extras nunha cantidade considerable. Non, son horas extras que se corresponden ao exercicio do 2024, que estaban pendentes de pagar. Pero digo, estas tarefas van levar... Non se van a... Son funcións que ten que desempeñar o persoal municipal. Neste Concello sabemos todos tamén que temos falta dunha ferramenta esencial como é dunha relación de postos de traballo, que desgraciadamente non contamos con ela, e iso tamén nos impide pois, traballar con normalidade. Este goberno tamén xa ten iniciado, porque además é un compromiso que tiñamos adquirido cos traballadores despois da aprobación do convenio colectivo, pois a posta en riba da mesa dunha RPT, ten iniciado tamén os contactos. Hai que axustar, temos que traelo o Concello á realidade do ano 2025, hai que repartir o traballo, salvo pois, necesidades puntuales, pois, debe de poder facerse en horario laboral. Ben, estamos de acordo, xa debatimos. Tal como lle decía nese decreto de novamente pago de horas extras, unha cantidade importante, novamente se volve a pagar o traballo dun funcionario, por exemplo, de contabilidade, pola tarefa de intervención, cando hai outra persona que está cobrando a tarefa de secretaría de intervención, porque vostede me di aquí, é todo o segundo semestre. Entón, a nosa dúbida, ou case a nosa dúbida, non, gustaríanos que nos pasara o informe de intervención do pago destas horas. Supoño que hai un informe que vale isto, porque non sabemos que tipo de registro se leva a cabo desas horas, só leva o alcalde, O mismo que se levaba nos anteriores mandatos, nos que se pagaron horas extras. Bien, pois, agradecelle que nos pase o informe de intervención para ver o que comenta. Entón, polo que nos di, a partir de agora vai haber máis horas extras, ou... Non sei, no caso, si de algún traballador ou No, de alguna necesidade. Horas extras este ano non debería de haber máis, ou non se deberían de poder pagar máis, xa por unha cuestión orzamentaria,
Eu non sei se poderemos ter unha necesidade puntual de que un traballador teña que facer horas extras ou non teño unha bola máxica para averiguar o futuro. Igualmente, bueno, por nosa parte, criticar que estas horas extras se deben haber pagado contra o presuposto do ano pasado. É dicir, que vostede aplique este orzamento este ano implica que xa está cargando un gasto do ano pasado a este ano, que se en caso que faga falta, como vostede di, pois pode comprometer o presuposto deste ano. E finalmente, na página 249, o decreto aí sí que non lle podo decir, porque sí que non Agora aparece. sí que teño as páxinas, que me abrí do outra maneira. Prestación e función de ferramentas de limpeza para espazos. Tamén se nos pode pasar o inventario disso. Igual que no outro, este é o decreto. No noso decreto non o podemos facer. Non está en Non, versión. lo teño aquí, páxina. Marcha. Depois sí que nos Está aí dentro, temos que solicitarlo ao obradoiro de emprego. Sí, bueno, os directores son os que xa estuveron aquí. A nós sempre nos pasaban unha copia do inventario. Sí, é AINA, claro. Probablemente este no departamento que xestiona eso. Relativo ao obradoiro, gostaríamos de, se non é un robo ou pregunta, vimos que se está usando por parte dun dos obradoiros, non sei cal deles, a furgoneta de servicios sociais. Sí. Bueno, foi unha furgoneta que se adquiriu para uso de servicios sociais, precisamente foi a Valencia con mascarillas. Creemos que se poña un coche de servicios sociais para uso dunha obra vai acabar como estado da furgoneta. Cando un obradoiro ten unha dotación económica para alquilar vehículos, como xa é un decreto que alquilaron, sí que se utilizou no obradoiro que iba ligado aos servicios sociais, para que nos correcto, aproveitouse, e iba enfocado a iso, pero esta foi unha furgoneta que se adquiriu con fondos da Diputación para uso de servicios sociais, que a vexamos cargada de ferramenta, pois vai ocasionar que, como noutros casos, ese coche dentro de uns anos este pachatado. Se temos un vehículo para servicios sociais que se comprou con unha dotación para servicios sociais, usémolo para iso. E máis, se está comprometendo ese uso sin falta, porque, xa digo, o Concello de Valdedura aporta unha cantidad de obradoiro igual que os outros concellos. Que se aportan do terreno, eso parece ben, pero que un vehículo de servicios sociais o destinen a carregar ferramenta, porque é o que estamos vendo día a día, pois veremos como acaba o uso. Por iso, un robo é que se poden privar ese coche deses usos. Unha cousa para transporte de xente, para ir entre as mascarillas ou para ir a Valencia, pois encantados, e por iso se comprou, pero coidemos un pouco que temos, senón en 2 días pois vai estar desfeito. E unha última pregunta era que relación ten a día de hoxe o asesor que tiña o Santos Lorenzo co Concello. Hai alguna relación contractual? Ora, non hai unha relación contractual. Porque temos constancia de que si está asistindo ao Concello, incluso dando órdenes a algún funcionario ou traballadores, ou indicacións. Non me consta. Bueno, eu transmitolle a nosa pregunta, ou indicacións, cando unha persona que é externa ao Concello, obviamente, ten que estar fora do Concello. Eu que asesor a alguén, parece ben, pero terá que fazer fora das instalacións do Concello. Non me consta que haxa órdenes, a verdad que igual que outros servicios que se prestan... Que asista ao Concello, sí, porque... Sí. Vale, pois entón... Vamos a... Xa, pero... Deixe-me rematar. Sí, por suposto. Digo, porque non ten a cuestión tan maior. Sí, ten relevancia. Non, deixe-me explicar. Rafael, é unha persoa que presta servicios ao Concello, iniciou a prestación de servicios con un contrato menor, saben que a lei impide, pois, lóxicamente, facer contratos menores para un mismo servicio. Sería un servicio que habría que licitar, pois probablemente nun futuro próximo se licite, mentre non se licita, sigue prestando servicios pois contra a factura, e as facturas, en vez de ir contra un contrato que efectivamente ahora mismo está extinto, pois vai a ir pois, con cargo pois, a
unha factura de ocio, como pode ser de unha limpieza dun pabellón, por exemplo, que son servicios que viñen prestados. Non me equivoco, vostedes na súa etapa fixaron 2 contratos menores ou 3 ao seu asesor, un enriba do outro. Bueno, pois, eso é unha irregularidade tamén como a Casa da Lei de Contratos do Sector Público. Entón, bueno, tomamos a decisión de que, mentre que non hai ese servicio que este prestado do xeito que ten que prestarse, esa licitación, pois que se preste contra factura, como hai nun concello como o noso, no que desgraciadamente non se licitou nada, menos nos últimos anos, nos seu mandato, pois temos unha folla de ruta para esa cambio. Digo, como diría, prestación de servicio contra factura é un contrato menor. Non é un contrato menor, é unha prestación de servicios contra factura. Un contrato Está menor hai unha resolución. Está prestando un servicio ao concello, o cal é un contrato que non supera un determinado umbral, nin hai invitación, nin hai nada. Por tanto, a mí xa é un contrato menor. E o que lle pido é, mientras non teña un contrato de servicios, pois, obviamente, non poderá utilizar a administración municipal ni acceder a certos datos que só pode acceder o personal municipal. Para iso está. Pedímolo en outras ocasións, cando nos entramos no goberno, o señor Antonio incluso denunciou, cando un concelleiro estaba aquí sin formar goberno, para estar de Óscar del Río. Houve unha denuncia pública de Nova que, mentre non se formase goberno, non podía estar nas instalacións municipais. Por eso, eu repítolle, que parece de ver, que teña un asesor, pero mentre non teña un contrato de servizos, ese asesoramento terá que ser externo ao concello, non dentro do concello. É menos dar indicacións ao persoal do concello. Nada máis. Creo que se conoce eso e non hai indicación ninguna ao personal e, desde logo, que este no concello que paga a súa sopa de obra debía ser un plus, pero se quere... Pero ten que contratar, non pode acceder aos datos do concello. Temos 50.000 servicios. Pero digo que non pode ter unha persoa externa. Isto daquela está firmando, si que está. No. A ver, está ou non está? A ver, pero iso é unha obviedade. Pero é que non pode estar. Pero esa é a súa... Non, é ilegal. Non pode acceder a datos do concello. Pero os datos do concello é unha cuestión que usted se considera, pois... Claro que consideramos, é dicir... Pero non teñe que levar, refiarme, que esa persoa para o concello, e esa persoa lle presta servicios ao concello, pois sí, igual que calquera outra empresa que ojalá puidésemos ter todo licitado, porque íbamos a forrar cartos, e ojalá se tuvese, e máis, ojalá tuvésemos todo licitado para poder orgullarnos co servicio de asesoría xurídica, sería maravilloso, pero desgraciadamente, pues, temos moito traballo por diante, van seguir dando pasos, houve servicios que xa se licitaron, nos próximos meses e de saber varios servicios que se van a licitar, que son necesarios, porque o importe tamén é o suficiente importante como digital, e, bueno, iremos atendendo esa realidade. Non hai ningún tipo de irregularidade, a mí non me consta que haxa ningún mandato por parte de un asesor jurídico a traballadores municipais, pero, bueno, nunca me fixaron chegar como xefe de personal que estou tomando dito. Por que non diría si hai queixas? Bueno, porque vostede a mellor ten algún. A min... Non, é unha persona que non traballo. Pero digo que si hai queixas por parte do personal do concello de varios. Chegaron ustedes, eu que teño unha relación fluida coa práctica totalidade das traballadoras e traballadores deste concello, nunca me fixaron constar, cousa que me fan constar absolutamente de todo. Vale, pero digo que se cumpla. Nada máis. Vale. Algo máis que añadir? Nada máis. Vale. Sí, perdón. Non é pregunta, pero esta é unha débeda que temos de comer no anterior pleno. No anterior pleno fixamos un par de preguntas que vostede quedou de contestar. Pode ser. Pero reviso, mire, vamos a facer unha cousa, eu reviso a acta, vale, conxunto esta información toda, dase de mañá a información por escrito, porque ahora mismo non... Ten pendentes dúas preguntas de dous repartos suspensivos que fixera a Secretaría. Unha era na carretera, nun contrato menor, na carretera de Paramos, xa la Paramos, un trozo que se fixera. Se había un reparto suspensivo. Sí, exactamente, as bases de execución... E outro era o de Contedor Marrón, un contrato aí que tamén había outro reparto suspensivo que pedimos copia disso. E iban a explicar. Vale, mándase copia, o tema do contrato de obra de Paramos, si que se lle dou a resposta. Ese reparo ben dado porque as bases de execución, que sea 37 ou exactamente, establece que os contratos de obras que levan un proxecto teñen que ser informados
pola Asistencia Técnica Municipal. Nese caso, pois, non levou o informe, porque a verdade que non se viu, houve épocas que se fixo, outras épocas que non. Ahora mismo, por exemplo, que están a tramitar o contrato menor, elaboraron aparexado, foi que o tamén se incorporou a secretaria, quedou sin ese informe técnico, e ese é o motivo que ten o reparo, e o documento do marrón recuperar tamén toda a información. Sin máis cuestións, solamente estedes así.